Cambados mellorará a seguridade viaria no coñecido como Cruce da Pica na parroquia de Corbillón. A actuación substituirá o illote actual por unha rotonda que mellore a circulación. Que a retirada da palmera e a retirada de todos os elementos que están aquí o vamos a facer con recursos municipales e nas próximas semanas xa o vamos a executar. Agora esta carretera é moi transitada sobre todo por tráfico pesado. Xa está agrietada en moitísimas zonas e tamén presenta problemas e riscos en canto á seguridade do tráfico, porque esta palmera que vemos aquí detrás pois tapa moitísima visibilidade e de feito xa este ano se produciron algún accidente. O traitono que se actuará corresponde á estrada provincial entre Corbillón e Tragove. Neste vial o Concello tamén habilitará unha senda peonil para facilitar o tránsito dos peóns. Vamos a asfaltar e aglomerar en torno a 6.000 metros cuadrados e a maiores vamos a facer unha senda peatonal polo Arcén, tendrá entre 1,10 m e 1,20 m, porque tamén é unha zona tamén para os usuarios e os veciños por aquí que tamén transitan a diario. E, polo tanto, bueno, tamén vamos a mellorar a seguridade porque agora o que estaban facendo é transitar polo carril de circulación. Melloramos todo o itinerario alternativo que teñen que utilizar agora os camións o tráfico pesado para acceder ao polígono de Tragove e tamén para acceder ás depuradoras de Corullón. Esta intervención suporá tamén a mellorada sinaléctica do entorno, ademais da instalación de 3 pasos de peóns elevados para o calmado do tráfico. Para que os coches que se acercan tanto pola vía municipal como pola estrada provincial, para que reduzcan a velocidade antes de chegar á rotonda, se van a instalar 3 pasos de peóns elevados. E aparte se vai a facer toda unha mellora da sinalética vertical e da sinalética horizontal. Cambados quere incluir toda a obra no Plan Concellos 2019 cun orzamento de 96.500 euros. Está previsto que se execute ao longo do vindeiro ano.